A piques de rematar o 2024 é momento de facer balances. Tamén na Deputación de Pontevedra valorando o impacto das accións levadas adiante, dirixidas a impulsar o deporte, a cultura ou o turismo. Por comarcas, a Administración Provincial cifra en 30 millóns de euros os seus investimentos no Salnés e en Caldas. Fondos que foron canalizados a través de programas como o Mais Provincia, o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas ou o POM 2030. Ademais, afrontáronse diversas actuacións do Servizo de Infraestructuras. Este goberno da Diputación de Pontevedra leva inxetado nas comarcas do Salnés e Caldas case 30 millóns de euros en investimentos municipalistas. É dicir, só os referidos aos grandes planos de obras. Plan Mais Provincia, 12,1 millóns de euros. Estamos a falar dun plan de obras e servicios o máis alto da historia da Diputación. 1 millón de euros para o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, donde aquí Vilagarcía de Arousa foi o concello que máis fondos percibiu de toda a provincia, con máis de 200.000 euros. Na comarca do Salnés, López salientou as achegas ao concello de Vilagarcía, segundo indicou un dos que máis recibe da zona. Eu creo que este goberno é o que mellor entende e máis atende a Vilagarcía de Arousa. Apenas hai grandes transformacións neste concello que non leven a nosa asignatura. Datos. 1,4 millóns recibe do Plan Mais Provincia, co cal estamos a financiar ao 100% a humanización da Rúa Conde Vallellano ou a mellora de acceso por Venceslao Fernández Flores. Eu creo que un capítulo aparte merece o complexo deportivo de Fonte Carmo, onde investimos 1,5 millóns de euros. Insisto, 1,5 millóns de euros de diversos plans. Nesta comarca tamén puxo como exemplo unha chega de 800.000 euros para o miradoiro da Peixería de Sanxenxo, preto de 750.000 para a reforma do complexo deportivo das Bizocas no Grove, 470.000 para a reforma da Escola Infantil de Meis ou 420.000 euros para a primeira fase da mellora da pista deportiva de Dena, en Meaño. Destacou tamén a mellora da estrada Baión-András, en Vilanova. Desbloqueamos unha obra que estaba paralizou o anterior goberno por puro sectarismo ideolóxico, que é a estrada de Baión-András, para que xa para a primeira fase destinamos 770.000 euros. Na comarca de Caldas, a Deputación financia o 100% dos proxectos de saneamento de residuos en Soutelo de Baixo por 400.000 euros, así como a citada intervención na estrada Caldas-Vilanoviña. En Moraña estáse a financiar con 1,3 millóns de euros o ensanche da estrada Mané-Rebón. O organismo provincial destina en Valga 520.000 euros para unha senda peonil e en Pontecesures máis de 460.000 para o acondicionamento da estación de tren. E isto a grandes liñas, porque hai moitas máis actuacións e todas, na súa medida, teñen un impacto notable para o progreso desta comarca e oxalá todos cumpríramos os deberes nesta faceta, como, por exemplo, pois aquí o goberno central todo o que prometeu para fixar a gratuidade da AP9 pois fora unha realidade, se resolverán as incidencias constantes no eixo atlántico ferroviario, se mellorara a Nacional 560 e 640 e abrira tamén o consenso para o futuro da variante, o proxecto da futura variante oeste de Caldas, ou se retomara o novo cuartel de Cambados. En canto á comarca de Pontevedra, a contía dos investimentos realizados pola Deputación de Pontevedra na capital e nos concellos da súa contorna neste 2024 supera os 27 millóns de euros. Case 5,9 millóns de euros ao beiro do Mais Provincia, medio millón de euros do primeiro plan de infraestructuras deportivas, 1,5 millóns de euros do programa POM 2030, que foron asinados por este goberno, 5,4 millóns de actuacións e infraestructuras, e aquí non estamos a incluir as accións de futuro, non estamos a incluir o 1,1 millóns de euros contemplados de entrada no orzamento para a Bienal ou obras que estamos a realizar no Palacete das Mendozas por 450.000 euros. O traslado do parque de maquinaria ou o financiamento da obra de pavimentación na Portela no Concello de Barro ou a nova pista de pump track en Poio son algunhas das actuacións destacadas polo presidente. Tamén os máis de 460.000 euros investidos en Marín para a mellora do pabillón da Cañota e os 360.000 da estrada ao Campo Pardavila. Somos municipalistas convencidos, de feito dos 14
un gran número son alcaldes, eu fun alcalde, e eu cada vez que teño que tomar unha decisión, pois poño o traxe de alcalde. Eso permite estar moi en sintonía co que quere cada concello. O primeiro, autonomía. Autonomía para atender as súas necesidades. Nada mellor que un alcalde e unha alcaldesa vai a saber as necesidades que ten un concello. É por iso que, desde o primer momento, no plan récord, que foi o plan provincia, o que fixemos foi dar flexibilidade para que concellos, alcaldes e alcaldesas puxeran dispoñer. López falou tamén do investimento realizado na capital de provincia. A Pontevedra destináronse preto de 15 millóns de euros, dedicando, entre outras actuacións, 1,6 millóns de euros á redacción do proxecto de Santa Clara, outro tanto para a renaturalización da Xunqueira de Alba, 1,4 millóns para a reforma da iluminación do Lérez ou 2 millóns de euros á actuación nos viais perimetrais da Praza de Barcelos. Porque eu dicía que os investimentos teñen que ir da man tamén das facilidades para investir. Levamos ano e medio de goberno e na parte que se refire a Pontevedra só podemos destacar a colaboración e a lealdade institucional, que ademais é o que todos esperamos, non cabe outra cousa. Que houbo discrepancias? Houbos, hainas e habrás, pero na parte que lle corresponde, que lle importa a xente, os avances. Houbo os avances, houbos, hainos, e eu estou convencido que os habrá. López completou o balance deste ano referíndose tamén a outras áreas, como 640.000 euros dirixidos a 70 asociacións veciñais ou comunidades de auga, os 320.000 para apoiar preto de 450 entidades culturais ou os 225.000 para impulsar 145 actividades ou entidades deportivas a través de plans como Provincia Comunitaria ou o Mais Aqua.